Hoxe pola mañá compareceu o conselleiro de Industria e falaba do déficit tarifario, porque as empresas eléctricas se lle garantiza que o que perciben pola produción eléctrica cubra os costes de produción. Xa se ve que non todos somos iguais. E incluso as eléctricas, pobriñas delas, cando se pasou o mercado liberalizado, se lle pagaron miles e miles de millóns polos costes de transición á competencia para axudadas a pasar o mercado liberalizado. Pois aquí, os gandeiros, non se lles paga nin os custes de producción, nin se lles pagan os costes de transición á competencia que van ter que sufrir para o ano 2015. E digo, sufrir, porque cando se deixa todo nas mans do mercado, os resultados xa sabemos que sempre rompe a parte máis débil da cadea, que son os gandeiros. E, evidentemente, sufren situacións de abuso polo dominio da distribución e da industria. Pero o Partido Popular e a Xunta de Galicia, eu digo, non fai política agraria. E isto non é unha arroutada. Non fai política agraria, se consideramos política como normativa para resolver os problemas estruturais da agricultura deste país, poñer recursos para implementar esas normativas, planificación, esforzo e que se poida facer unha evaluación dos resultados. Eso aquí non existe. Si consensuamos todos, de boquilla polo menos, e coincidimos en problemas que ten a nosa gandeiría, por exemplo, ampliar a base territorial das explotacións para producir en base á terra e non depender tanto dos insumos e dos piensos que veñen de fora e que cada vez están máis caros e que aumenta a súa volatilidade. Neso parece ser que de boquilla coincidimos. Todo o mundo coincide que hai unha situación de abuso da distribución e da industria sobre os gandeiros, que imponen as condicións do contrato e que imponen a venta a precios inferiores aos custos de producción. Se estamos de acordo a iso, eu reto a voceira ou voceiro do Partido Popular que interveña a que diga aquí cales foron as medidas que tomou o Partido Popular para resolver este problema da base territorial das explotacións, cales foron os resultados se tomaron e se non, que pensan facer con esta cuestión. Porque isto é unha cuestión a que se comprometeu o señor Feijóo a finais de 2012 con todo o sector a implementar medidas para o aumento da base territorial. Como estamos, onde están os datos para saber como está esta cuestión? Reto a que o diga. Cales son? Despois de 30 anos, como está o país, como está o noso rural neste aspecto? E que fixo o Partido Popular para garantizar que as industrias non impoñan precio e condicións de contrato? Cales foron as medidas? E deixar, e repito, nas mans do mercado o árbitro destas cuestións e non poñer un árbitro que defenda os máis débiles é un resultado esperado. E vai haber volatilidade dos precios, tanto do leite como a dos insumos. E cando subiu o precio non era polas medidas da Xunta de Galicia, nin agora cando vai ser pola inexistencia das medidas da Xunta de Galicia. É que nun mercado libre vai acontecer así. E, polo tanto, hai que poñerle remedio. E para iso hai que tomar decisións políticas que vostedes siguen sin tomar, porque fan unha política en base a anuncios publicitarios. Pero a política en agricultura é unha política de carreira de fondo, de planificación, de chegar a acordos, de poñer recursos, de constancia, e iso vostedes non están dispostos. Están dispostos a facer nada máis que anuncios de que vamos a facer a lei da mellora da estrutura agraria, unha nova lei agraria, pero implementar ninguna, non? E, polo tanto, a solución pasa por que a política, remato agora, se tomen decisións políticas que garantan evitar o abuso sobre os gandeiros, que se tomen decisións políticas para que Galicia conte con un circuito industrial comercial, que se fagan políticas de ordenación do territorio efectivas para que podamos producir en base á terra, moita da cal está abandonada, medidas de reforzo do banco de terras, de descentralización, mesas de negociación, referencia dos precios en base aos custes de producción e que non se poida vender por debaixo dos custes de producción. E xa para rematar, xa que Galicia é tan solvente e as contas do Partido Popular van tan ben, por que non se aprobou ningún plan de mellora e modernización das explotacións? Porque non había dotación orzamentaria. Tamén me gustaría que me contestaran, xa que estamos nun ciclo de recuperación e Feijóo é tan solvente, por que todo o mundo que solicitou un plan de mellora e modernización lle veu denegado porque non había dotación orzamentaria?
parlamentari.